Polo que parece o mafioso de Pugas anxos mortos debaixo das pedras. Non sei quen era ese fulano nin que fai nos meus terreos. Se o soubese, diría yo á policía. O agocharía o mellor para que ninguén o atopase. Ti pensas que o morto podría ser Santiago Caride? Sí. Urbano Puga retirou toda a publicidade do Nordés. Iso inclui varios suplementos especiais. Gustaríame poderche botar unha man, pero foime imposible. Non dei conseguido un aprazamento da débeda. Moi ben, Roberto, moi ben. Fixeche lo correcto. As probas do ADN confirman que o morto non é Caride. Hostia, que fastidio. Como que fago aquí? Ai, que carallo. Fodín a bolseira. Como? Animal. Atou vostede a Santiago Caride. Santiago Caride está morto. Se estás tan seguro, deberías falar coa policía e tamén coa súa muller, que a pobre está desesperada desde que non sabe nada do marido. Serás fillo de puta. Fillo de puta, eu. Pero se non che fixe nada. Pois por iso mesmo. Vou che dicir algo off the record. Como sigas metendo os fociños onde ninguén te chama, vou che partir as pernas. Entendiches? Ben, Paulo, pois foi un prazer falar contigo, pero como comprenderás, teño moitas cousas que facer. Sí que se me desculpas. Ya sabes dónde estás, ¿eh? Buenas tardes. Paco, deixase esas fotos. Imos coller sitio para a partida. Pero me arranca. Paco. Paco. Enfermeira. Enfermeira. José, vai a chamar ao médico. Eu non podo facer máis nada, Amelia. Eu sei que Caixa Sur o mira con cariño, pero que son moitos cartos. Millón e medio. Pois necesitamos que aprecen o pagamento. Non queda outra. Ou gañar tempo. Eu podería renegociálo se ingresásemos algo mes que ven. Pero ninguén nos vai deixar cartos para tapar un burato. Pois sinto moito, pero é que eu non vexo como... Antón, non é culpa túa. Mire, perdoe o atrevimento, pero sempre podería... Que? Buscarlle unha saída a isto. A Pazo, ás bodegas. Nin soñalo.
A miña familia leva 150 anos facendo viño neste pazo. Non, isto non mo van quitar. Pois, quen son eses de Ría Norte? Este é un grupo catalán. Están podres de cartos. Pero dedícanse a facer urbanizacións, non a dar préstamos. Son eses que van facer unha cidade enteira ao norte de Cangas, non? Campo de golf, chalés, hipermercado, sí. Unha cidade en pequeno, pero sí. Pois eu teño un xornal. Debíamos poder facer negocios xuntos. Perdoe, Amelia, pero non a sigo. Aquí di que hoxe están en Vigo, non? Si, toda a mañá, de banco en banco. Aí se si que lles deixan cartos. Quero comer con eles. Veña, chama a quen teñas que chamar. Fai todo o que teñas que facer e deixa todo pendente. Quero comer con eles. Pois voume poñer agora mesmo. Van ser moitas chamadas. Eu tamén teño que facer algunha. Se imos ser amigos dos cataláns, teremos que empezar por tratalos ben. Hola, son Amelia. Que tal? Pásame con Horacio, por favor. Pero, a ver, Horacio, como que esquecer? Que significa esquecer? Significa non redactar, non maquetar e non publicar. Pero por que? Que temos nos cos de Ría Norte? Non o sei, pero ata que o saibas, que cete deles? A ver, pero levo meses con este tema e onde mandaron o informe medioambiental? Pois garda. Xa lle tiña sitio este domingo. Sei nueva. E sinto. Ven de arriba. Merda. A ver, como que romperche as pernas? Rompermas. E o que dixo? Diría de broma. Como te vai ameazar Urbano Puga así, home? É un tipo rico, os ricos non andan por aí rompendo pernas. Mateo parou a gravadora mirándome para os ollos e dixo, vouche partir as pernas. Pois entón, ten cuidado. Cuidado xa teño. O que necesito é tempo. Por que non me das un par de semanas? Veña, Paulo. O morto das obras non era Santiago Caride. Urbano Puga é dono de Medio Vigo. Que queres facer? Ti pensas que alguén que non tivese nada que ocultar me rompe as pernas? Dame dúas semanas e conseguirei probas. Non andamos sobrados de xente, Paulo. Sablo tan ben como a mí. 10 días. 3 días. Que crees que faga en 3 días? Quero un plan, non quero a exclusiva do ano, pero quero que en 3 días me digas se temos algo de verdade para ir contra o Urbano. Iso xa cho digo agora. Pois tes 3 días para pensar en como convencerme. A ver, que non me quedou claro. Fixéstelo ou non? Non. Quedei dormido. A min o licor café da razón, de sempre. Vale. Pois logo non vexo cal é o problema. Pensei que te editares con Xeira. Baixo, Alex. A ver, o problema é que me anda na cabeza. Que me anda na cabeza e non durmo. Con ela quedei dormido, sí, pero onte non peguei ollo. Pois sigo sen saber que che pasa, tío. Emborrachaste co bolseiro e te deixo unha historia e quedas dormido. Cal é o drama? Pero mira que sodes tú, sodes, caray. Tanta psicología feminina, tanta hostia. O drama é que non sei que dicir. Non teño nin maldita idea de como entrar. Non sei. Hola, Alex, que tal? Oiches, Lois, logo canteñas un momentinho e falamos, vale? Ah, vale. Guai, amor. Abur, Alex. Uau. Isto promete. Chao, colega. Alex. Reunión. Sorte. Son cataláns, así que o primeiro que vou facer é ir aos bancos, toda a mañá. Non vai haber rolda de prensa, pero ás 5 recibe o seu alcalde. Vai haber cifra, tanto de investimento e todo iso. Non hai nada oficial. Para min que se teñen todo pechado, pero van a querer vender ben. E Juan cose alta co porteiro desastroso que temos. Esteiro. Eva, eu iría a 2 columnas e foto. En economía podíamos dedicarlle unha plana. En Ría Norte vai ser o investimento máis. En economía vale, pero en local 2 columnas. Sen meternos a fondo. A fondo xa se van meter eles para escarallar a ría. Eva, iso xa está falado. Como vai a folga de taxis? Fas moti, Paulo. Paulo está pendente de outra cousa. Que o faga Alex, podes? Sen problema. En que está ocupado, Paulo? Contoche despois. Contasmo agora. Olga, algo que comentar? En cultura,
Os friques de sempre. Veña, a traballar. Nada. É a única familia que ten, pero non contestan. Pois chamo outra vez. Non imos a entrar no xardín. Dúas semanas. Nin de broma. Iso mesmo lle dixen eu, que non podemos, que nos falta xente. Falta no xente, sobran os aspirantes ao Pulitzer. Home, Horacio, ti coñeces a Paulo moito mellor que a mí. Pero eu creo que é un xornalista de verdade, dos de antes. Dos que un pensa que podería... Que podería que? Non temos nada contra Urbano. Horacio, medio Vigo ten algo contra Urbano Puga. Pois aí están os xulgados. O que teña algo que o denuncie. Paulo leva meses investigando as empresas de Puga. Están zoufado ata arriba. Como a todos os poderosos, Mateo. Nin máis, nin menos. Non, iso non é así. Eu coñezo xente con poder que non ten un pasado de narcotraficante. Nin branqueou diñeiro, nin mercou vontades políticas. Se tes probas diso, deberías dicirlo a un suiz, non a min. Merda. Nin que foramos o Washington Post. Pénsao. O Nordés non llevería nada mal montar unha gorda. E se Paulo consegue papéis ou alguén disposto a falar, podíamos armar boa. Vale, está ben. Dalle 3 días. Xa lle os deches, non? Dei, pero porque sabía que ias estar de acordo. Xa, por suposto. E onde está agora? Onde vai estar? Saiu disparado. Plumilla antes do vermú. Tes un momento. Non, pero como iso a ti importache un carallo. Veña, o que dure un cigarro. Veña, saca tabaco. Non, pero que eu non levo. O que faltaba. Carlos, isto queda entre ti máis eu, de acordo? Sei as normas, non te preocupes, Pablo. Estou investigando Urbano Puga. Sabe o que me fixe outro día? Ofreceuche unhas hostias. Sabíalo? Non, pero iso é o que eu faría se alguén se pon a fozar na miña vida. Quero atopar a Santiago Caride. Avísame cando o atopes. Eu tamén teño unhas preguntas para él. Vos non sabedes nada dele. De Caride? O mesmo que ti. Que era o banqueiro de Urbano Puga, branqueo de pasta, e que desapareceu. E que pode estar coberto de calo no fondo do mar. Tens que ter algo máis, non me digas que non seguistes ninguna pista. Paulo, para seguir unha pista ten que haber unha denuncia. E non hai. Pero algo ten que haber, Caride. Foi investigado a llanos por branqueo. Tens que ter algo. Abre algún caixón. Non hai moito que abrir. Urbano era un tipo coidadoso coas súas amizades. Non ten familia. Moitos coñecidos e poucos amigos. Un tipo raro. Simpático. Pero raro. Ti sabías que estivo a piques de marcar o Nordés? Sabe o todo, digo. E non vos preocupa. Un tipo que foi narco, que mercou concelleros por todo o sur de Galicia, que vai quedar con media cidade, non lle preocupa ninguén. Sorte. Ainda non entendo que pinto eu nesa comida. É o director do Nordés, Horacio. E eu pretendo que o xornal faga negocios con esta xente. Son constructores, Amelia. Son unha grande empresa e teñen un gran proxecto. Necesitan contalo ben e aí imos entrar nós. Que lles vas a ofrecer? Contocho no coche. Mira, Horacio, esta xente é moi rica, entendes? Eu levo toda a vida tratando con eles. Vais a ir ben, xa o verás. Que pasa? Non terás outra gravata. Outra? Pois non, que lle pasa a isto? Non, nada, nada. Ti fíate de min. Parece
pareceume ver por aquí. Aquí está, ¿ves? Era de Obsession, de... Sí, era de Alfredo. Que en paz descanse, Horacio. Veña, pona, apura. Apura. Gusto o hielo viño. Exquisito. En brancos podemos competir con Cataluña. Ainda que non foi tan doado. Hai 50 anos, meu pai decidiu modernizar a pequena bodega familiar e empezar a fabricar brancos de calidade. Saben que foi o primeiro que fixo? Falar cun xornal. Antes de mercar a embotelladora, as cubas e mesmo as fincas da Loa en Riba, antes... Falou con Faro de Vigo. A eso le llamamos marketing. Propaganda, chamáballe él. Espero que estean de acordo comigo se lles digo que hoxe en día os xornais seguen sendo igual de útiles. Completamente de acuerdo. Pois daquela falemos, señores. Eu teño un xornal e vostedes teñen un gran proxecto que facer. Un proxecto que precisa ser explicado. A cambio de hablar bien de nosotros, publicidad... Home, eu non lle chamaría así, exactamente. Pois eu sí. Iso é exactamente o que lles estamos ofrecendo. Molt ben. Hablemos de números. Pasamos á biblioteca. Imos estar moito máis cómodos. Perfecto. Por aquí, por favor. Por aquí. Vostedes diante. Van a aceptar. Dixenche, Horacio, niños ricos, a miña especialidade. Algo me dixo Horacio. Eva, que te es ti? O informe medioambiental de Bruxelas, en exclusiva. É total, sabes? É o que ten traballar para un xornal que está ao bordo da ruína. Non se pode falar de urbano, non se pode falar de Ría Norte. Vou pasar para deportes. Sí, oh, pasa para deportes. Se che gustan os amaños. E de urbano sí que se pode falar. Teño a Paulo de caza. Ah, sí? Teño un par de días para oliscar por aí. A ver que trae. Hai que collelo, darle un botón e poñelo na orella. Sí. Sí, son eu. Xa estaba avisado, non se preocupe. Moi ben. Pois moitas grazas. Vale, adeus. Pasou algo? Perdoade un momento. Wilson, tens un minuto? Sí. Quería poñer unha nota necrolóxica. Unha cousa normal, sen cruz. Xa sabes, que poña o conto de sempre. A túa familia non te esquece, descansa en paz... Deixa comigo. Tens os datos? Sí, toma. Rúa, como a ti? Un familiar? Sí, meu pai. Que non lle importa moito que se saiba, porque mo dixo así como si nada. A ver, déixame ver a nota. Pois eu pensei que morrera aí anos. Pois non, polo visto morreu hoxe. E mira para el, morreu o pai e está aí tan tranquilo traballando. Para mí que non se levaban ben. Non me digas, iso que é intuición masculina. Vou che dicir eu o que é intuición masculina. Mores coas ganas de falar con el. E cando fagas, vala a cagar. Eu non morro coas ganas de ir falar con ninguén. Non vou falar con él. Por suposto que non.
¿Pasó algo? Creo que sí. Non me ías dicir nada. Non é cousa tú, Eva. Xo sei. Só quería dicirche que o sinto. Que se queres... Falar, tomar unha caña. Non teño moito tempo, grazas. Pero non quedes hoxe, home, vaite. En serio, Eva, teño cousas que facer. Era teu pai, Mateo. Sei perfectamente quen era. Cando o enterro? Incinerano mañá, Wilson ten os datos. Pois se queres, acompáñote. Non penso ir recoller as cinzas de ninguén. E agora, por favor, quixera seguir con isto. Xa están metidas. Mira no servidor. A carpeta chámase Urbano e Paulo. Cantas hai? 40, 50. Son dos últimos 5 anos. Oca. Sorte, colega. Hola. Hola, que tal? Ben, na caverna todo o día buscando no arquivo. Pre-investigación de Paulo sobre Urbano Puga. Buah, Paulo. Xa me gustaría algún día poder traballar con el, ten que ser a hostia. E ti que? A que andas? Pois axudando a Álex coa da folga dos taxis. Agardando para falar contigo. Eu tamén quería falar contigo. Do que pasou e do que non pasou. Ou seja, que non digo que debería pasar. Queres tomar unha copa comigo? Sí, claro. Vale, pero cunha condición. Que mañá non me veñas pedindo perdón. Non, iso fíxeno porque son idiotas, xa sabes. Imbécil perdido, Vale, vale, non te preocupes, non pasa nada. Quedamos logo a sair para tomar algo. Vale. Vale. Pois eu agora teño que seguir con iso. Ah, sí. Claro. Vale. Perdón. Veña. Veña. Abur. Abur. Eu marcho, levote. Sí, espera que estuve imprimindo. É tarde, non? Que andas buscando? Un gancho para convencer a Mateo. Sei que non te interesa, pero na miña opinión, a xustiza é quen ten que perseguir os delincuentes. Nós somos xornalistas. Ajá, aí te razón. Pois daquela deixa en paz Urbano Puga, home. Pero mira, te razón cando dís que non me interesa a túa opinión. Quén é este tipo? Pois non o sei, pero soame. Que sempre está cerca do Urbano, pero non dirixe ninguna das súas empresas, nin é dos bancos, non sei quen carallo pode ser. Mira ti, Arturito Cameselle, que guapo, eh? Olga, quen é Arturito? Este, é este, un dos tipos máis cachondos de Vigo. Unha pena. Unha pena por que? Morreu? Non, por favor. E mira que leva vicio no corpo. Digo, unha pena porque Arturito é gay. Como que é gay? Gay... Gay, sí. Homes, os que lle gustan os homes. Existen, Hermida. Que relación ten con Urbano? Serán colegas. Arturito é moi simpático. Listo, corrente... Que sabes onde poda topar? Pois mira, dentro dunha hora ao fondo da barra do Estela. O Estela non é un local de... Gay, sí. Se falades con ele, descubrides que cambio de bando, dade yo meu número. Grazas. Pois, se vas a ese sitio, non vayas só. Que pasa, queres vir? Te estás tolo ou que? Lois, tes un momento. Xa che dixen que non quería falar. E que eu ainda non dixen nada. Convidas a unha? Carlos, un whisky con agua, agua do tempo.
Boa memoria. Hai cousas que non se esquecen porque non queres e outras que non se esquecen porque non podes. Gracias. Mira, os irlandeses emborrachan sen os enterros. Brindamos por algo. Era un fillo de puta, Eva. Un auténtico fillo de puta. Que eu non teño nada en contra de todo isto, xa sabes. Pero que noto que me mira raro. Veña, Lois, pide algo, anda. Aquí. Tío, tío, vais a caris. Desculpe, Arturo Camese. Sí, coñecémonos. Non, chámome Paulo Castro. Paulo Castro. De que me soa ese nome? Non sei, traballo no Nordés. Ah, xornalistas. Ti tamén és xornalista ou és só o seu acompañante? Son fotógrafo, pero hoxe non veño polo culo. Veño acompañando a Paulo. Acompañando no sentido de acompañar. Sí. E gustaría non falar con vostede. Agora ou noutro momento, cando queira. No, ahora está ben. Xa que estamos aquí, para que buscar outra cita, non? Fernando, discúlpame, ahora, vale? Sentamos. Claro. Algo mellor. Por iso marchan os homes. Pois sí, por iso. Escou un martes. Simplemente non volveu. Non chamou, non escribiu. E non volvín saber nada dele. Sí, coñece a historia. Non, non creo. Non estou falando de un pai que se esquece de ir aos partidos do fillo. Estou falando de liscar, de abandono, de desaparecer. E sen decir nen tan sequera Deus. Ata que un día o ves pola tele diante dun campo de minas facendo a mona. Non foi o mesmo. Ti que sabes? Non tes nin idea de como me quedei eu cando marchaches. Nin se te extrañei. Non sabes se chorei ou se me emborrachei. Non podo. Eu tampouco me lembro. Hai cousas que se te empeñas e que se poden esquecer. Eva. Deixa estar, Mateo. Non debía ser tan duro con teu pai. Ti fixeche lo mesmo. Pensa. O Nordés vai iniciar unha serie sobre a nova sociedade viguesa. Vostede é unha persoa moi coñecida, con moitos amigos. Non tantos. Se me permite que yo diga, tamén unha persoa moi valente. Por non agachar as miñas opcións sexuais. Pois sí, parece mentira, pero aínda ben. Pedimos outra rolda. Claro. Sí. Non está mal este sitio. Pero tivo tempos mellores. Se lles parece ben, en canto cheguen estas copas, podemos comezar a falar de Urbano Puga. Veña, señores. Non creo que ningún dos tres seixa estúpido. Ou sí. Pois iso, que se me queren falar da miña amizade co Urbano, non hai problema, pero non me conten milongas. Grazas. Ben, cando queira. De acordo. Cale a súa relación con Urbano Puga? Vaya. Ese é a pregunta do millón. Coñecía vostede a Santiago Caride? Coñecía? Por que fala en pasado? Pasoulle algo a Santiago? Non o sei. Pasoulle algo? Non o sei. E para serlle franco, tampouco sei moi ben cal é a resposta á primeira pregunta. Señores, non creo que avancemos moito. Se me permiten, teño asuntos pendentes na barra.
Foi un placer. Chámame cando queira. Boas noites. Hostia. Merda. Que desastre. Coño, tranquilo, que pago eu. Sabela, tío, sabela. Que lle pasa a Sabela? ¿Leti? Ah, hola. Pues nada, aquí, esperando por un colega. Pero parece que non vai vir. Pues non esperan moito. Seguro que non paga a pena. Abur. Morreu sin decatarse. Até parecía que estaba vindo. É aquí. Xa recolleron todo. O cuarto vai ocupar outra persoa hoxe mesmo. Supoño que agora todo isto é seu. Podería dicir algo? Diga. Eu coñecín a seu pai hai 4 anos cando veu vivir aquí. E todos os días, sin faltar un só, me falou de vostede. De min? Sí. Polas súas viaxes, polas súas reportaxes. Estaba moi, moi orgulloso de ter un fillo xornalista. Díxolle que levábamos 20 anos en falarnos? Non, non o dixo, pero sabíamolo todos. Nunca ninguén lle preguntou por qué. ¿Qué me estás diciendo? ¿Qué fillos de puta? Sí, sí, claro que o entendo. As puñaladas tamén teñen a súa lógica. Grazas. Vanse a Faro. Sí, Amelia. A túa idea pareceulles tan boa que decidiron facela ben. Serán? Fillos de puta, sí. Pero Faro vende máis que a nós. Ah, é de ter un xornal amigo, elixen o que máis vende. Apela e apela, como din eles. En fin, polo menos Eva vai poder publicar o informe. Que informe? O proxecto de Ría Norte ten problemas con medio ambiente. Eva conseguiu o informe de Bruxelas, para ina, claro. Pero agora xa... Que suba, quero falar con ela. Ai, os ricos de antes tiñan máis estilo. Es que dixiste de Sabela porque estabas nunha discoteca gay. Ten graza, non? Non vexes. Lo hice hecho ben. Hola, Alex. Hola. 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 Que? E onde que? Perdón, non puiden ir. Estaba... Pasouselle porque estaba nunha disco gay. Home, iso tería moita gracia. Pois sí, foi tal cal. Aquilo estaba cheo de homes. Entre que te pos a mirar, o ambiente tan raro
logo as copas, non están nada mal as copas. Si entendo perfectamente, non pasa nada. Oiche, Isabela, que foi, Paulo, que... Moitas grazas, colega. Pero se ten unha fama de puteiro que tira para atrás. Será bilingüe. Como? Que comerá de todo. Un día carne e outro peixe. Ah, pero iso é unha barbaridade, a mí. No teu mundo, Hermida. Pero aí fora pasan cousas moi raras. A mí un pouco me importa que como ou deixe de comer. A súa vida privada non me interesa. Bilingüe. É gracioso. Mas xa está ben, non? Unha cousa é acusar a Urbano de ter poucos escrúpulos, de ser un enredante, pero difamalo así. Narcotraficante pase. Pero maricón... Ninguén demostrou nunca que fose narcotraficante, Dame tempo. Perdón. Sí. Ajá. Vale, pois, dame 20 minutos. Vale, agora. No Estela? Sí, chegaron ás 12 e pagaron 3 copas. Deixaron esta tarxeta. Que horror de deseño. Que lles dixaches? Nada. Só me divertín. Pasei non moi ben con eles. A próxima vez que queiras diversión, mellor vai ao bingo. Pero que pasa? Que non podo falar con xornalistas? Danme ganas de tirarte á piscina a ver se espertas. Sabes que me dixeron tamén? Que pensaban que eu era un home moi valente. Por ser maricón? Non. Por dicilo a non agachalo como a outros. Mira, Arturo, cala, anda, cala. Está ben, non podo falar con xornalistas e tampouco podo falar contigo. Arturiño, vouche dar un consello. Os tipos con complexo, pusilánimes e se media hostia como a ti, viven moito máis tempo se son cobardes. Quedouche claro? Así que queres xogar, Moi ben, pois imos xogar, neno. Un regalo de parte da DEA. Axencia antidroga? A mesma. 1999, nalgún lugar de Colombia. Xa verás como che gosta. Xa terás tempo de abrilo. De acordo. Carlos, unha pregunta. Ti pensas que Urbano Puga é homosexual? Homosexual? Pero que pasa? Pasaches da prensa rosa. En serio? Arturo Camiselle, non? Mira, que Urbano teña amigos gays non quere dicir que sexa gay. Sí, pero un tipo como el sen muller, non sei. Onde veches un narco solteiro? O normal é que vivan un chalecho de fillos. Urbano é un tipo raro, se acho dixen. E Arturito non é o máis curioso dos seus amigos. Iso estaba nun caixón pechado, de acordo? Ti non me deches nada, tranquilo. E grazas. Grazas non. Débesme unha. Urbano marica. Home, non o sei. Pero do que sí estou seguro de que non querería que se soubese por aí. Aquí está. O qué? A maneira de convencerte. Dadea. Quen son eses tipos? Tito Camaño. Garzón meten no caldeiro hai 4 anos. Arturo Camiselle. Este é o famoso Santiago Caride. Onde están? En Colombia, ano 99. Convidados por Camaño, supoño. Urbano non está. Mateo, todos eles son Urbano. De onde saiu a foto? Atopeina nun taxi.
Isto merece polo menos unha semana. Mateo, podo atopar a Caride. Ainda te quedan 2 días. Así que nun taxi, eh? Felicidades. Iso sí que é ter sorte. Entón están denunciados. Sí. Pero non lles van paralizar nada. Pagarán un par de multas e listo. E isto de onde saiu? Un eurodeputado de Cangas. Nuns días vais a facer público. Imos a esperar. A que? A que o teña todo o mundo? Se o sacamos este domingo vai ser unha exclusiva. E tamén unha guerra de guerrillas. Eva, hai 12 horas. A xente de Ría Norte ia facer negocios con nós. Se publicamos isto o domingo, vai ser como unha vinganza. Unha vinganza que pode dobrar a tirada. E que nos impediría para sempre facer negocios cos de Ría Norte. Siento, Eva. Non o imos publicar. Tan mal está a cousa? Millón e medio para dentro de 2 semanas. Iso ou atopar un banqueiro xeneroso. Así que prácticamente necesitamos un milagre. Sí, máis ou menos iso é un milagre. Sí, non se preocupe. Non, diré o tal cal. Espera un momento, se yo quere decir vostede... Quen era? Non sei, unha cousa rara. Deixaron un recado para ti. Que recado? Era un tipo. Dixo que non precisabas facer tantas preguntas polas discotecas e que a verdade xa che contara a él cando parou a grabadora. De que falaba? Paulo, que pasa? Nada. Como que nada? Estás pálido. En verdad. Teño que sair un momento. Veño agora, vale? Paulo! Veño agora. Non estábamos tan distanciados como eu pensaba. E toda a túa carreira? Desde hai casi 20 anos. Mira isto. Xa choveu, eh? Moito. Non o esperaba. Teño nin puta idea de por que fixo isto. E agora non o vou saber nunca. Cando a incineración? Que está sendo? Veña, vou contigo. Alex, teño que sair un par de horas. Mete os taxis na primeira, vale? Vale. Ah, e a 2 columnas. Vémonos ás 8. Ata logo. Chao. Hola. Hola. Sabela, o de antes. Esquece. Xa me gustaría, Sabela. O sea, xa non é que queiras esquecelo todo. Falo do de antes únicamente. Do outro día... A ver, Lois... Quería dicirche varias cousas. Para mí non é doado. Lois, por que non deixes de darlle voltas a non sei, pois? Me levas a túa casa? Que? Sí, pois iso, que por que non me levas a túa casa e non sei, pois? Nos metemos na cama, por exemplo. Vale, pois, oxe, despois do peche. Guai, agora teño que seguir currando. Abur. Abur.
temos que falar. Os xornalistas de antes pedían cita. Pero dad un momentillo que agora veño. Que carallo faste aquí? Pensei que che quedaran claras un par de cousas. A miña muller recibiu unha chamada de teléfono. Queres máis detalles ou sabes de que vai o asunto? O importante non é que o saiba, o importante é que o saibas ti. Ti sabes de que vai isto, Paulo? É a miña muller. Ela non ten nada que ver con toda esta merda. Eu non empecéi este xogo. Empezáchelo ti, estamos. E polo visto gustache xogar duro. Pois non te preocupes que aquí imos xogar duro todos. Eu tamén quero dicirche algo. Pensa canto tempo vou tardar en atopar un chapero que xa fixase unha mamada. Pensa canto tempo vou tardar en atopar unha foto túa en algún antro de menores. Queres xogar os cuartos escuros comigo? Xoguemos. Daquela é definitivo? Prácticamente. Os milagres non se dan moito no mundo dos créditos. Caixa Sur vai dicir que non. Son moitos cartos. Algúna idea? Se non hai milagres, haberá que facer sacrificios. Se precisa algo, eu vou estar no xornal ata noite. O que preciso é pensar. Grazas por todo, Antón. Viñamos aquí dúas veces. Debía ter 10 anos. Mateo, ti estás seguro? Estou. É ilegal. Tirar as cintas dunha persoa é ilegal. Pois non lle imos contar a ningún poli, non? Quedaba aquí cos ollos cravados no mar. Ou polo menos así o lembro eu. Como si xa estivese pensando en marchar. Igual este era un lugar especial para él. Esperemos que sí. Porque vai quedar aquí. Eva, Eva, perdoa, Eva. Eva. A ver, déxame ver. Está ben. A ver, déxame ver. Hostia. A ver. Non te preocupes, xa falaremos. Ata logo. Pois non vai haber problema. Nunha semana isto estará solucionado, xa verá. Canto antes mellor. Debe de ser duro vender algo así. Pero tamén canto venda a vivir, eh? Sí, a vivir. Mes e medio. É que teño vicios moi caros, fillo. Un xornal. Grazas por todo. De nada. Hasta logo. Thank you.
Hola, non sabía que chegaras. Que pasa? Mal humor? Problemas no chollo? Bueno, deberías tomarlo todo con máis calma. Non sei, mira para min. Silánime, maricón, pero... feliz. Bótame un xeo, anda. ¡Hala, cabrón! ¡Para agora! ¡Non dis nada agora! ¡Non dis nada agora! ¡Cabrón! ¡Alguna de esas caldeadas túas tan simpáticas! ¡Fala! ¡Fala! Impresionante, tío. Mi Mac polvado. Ah, sí. Impresionante. Perdón, un momentiño. Faríamos moito ruido. Digo polos veciños. Non, non sei. Tanto ten. Oiche, Isabela. Eu quería... É que aínda non falamos de... A ver, Lois. Non me des explicacións. Non me pidas perdón. Non me digas que foi polo licor café. Somos adultos, non? Pasámolo ben. Xa está. Punto. Era iso que ias dicir? Sí, sí, claro. Sí. No te... Chamaron a puerta. Vai. Ay. Ay. Tranquila, tranquila, non pasa nada. Como que non pasa nada? Quen é? É Arturo Cabeselle, tranquila. Trae a caixa de urxencias. ¡Paulo! Sí. Arturo, isto non pode quedar así. Tens que axudarme a acabar con ese cabrón. Mira o que me fixo sen contar nada. De que será capaz se che digo algo. Eva, ese tipo chamou a miña casa para ameazarme, vale? Vale, moi ben, e agora que facemos? Case mata Arturo Cabeselle por falar comigo. Agora temolo pillado. Urbano ten moito que ocultar. Fútbol de verdade iso xa un día que fai un frío que queima, que chove a mares e que te metan unha tunda. Encherse de lama e despois de todo iso ducharte en hoja fría e ainda por riba que che coste cartos. Mira, eu só che vou dicir dúas palabras. ¡Ala Madrid! ¡Alati! Non podo xogar o partido de mañá. E logo por qué? Porque comezo o meu arresto domiciliario de cando me pillaron co hachís. Non podo. Sinto. Polo visto, Urbano Pulga é homosexual. Homosexual? Iso parece. O peixe vale o mesmo que hai 20 anos. E o gasóleo vale 10 veces máis. Isto vai pro carallo. Pois iso vais a perder como deixes que compren o árbitro. Sabela, o fútbol echa así, que queres que faja? Pensa nos teus fillos que van á escola. Os outros nenos dixenlles que seu pai é un corrupto. Pero vostede está tolo. Si, estou tolo, pero como non fajas o que che dixo, arruínote. E non vou descansar ata que non volvas a arbitrar ningún partido. Que faz aquí? Hola, Arturo. Tanta épica, tanto sufrimento para nada.